Casou don Godello con dona Mencía e van por a casa polo val das viñas. Daquela xuntanza foron de padriños a rica viúra e o rico caíño. Houbo baile e foi a millor parexa mozo merenzado e a mociña fresca. A nena garnacha púxose vermella porque o brencellao fíxolle unha festa. Coesa nena tola que din bicibeira, Jerez o andaluz foi de brincadeira. E a nai da rapaza, María Ordoña, polo viñaredo andaba chorosa. Fillo da Mencía máis do Godello, un neno barudo, ledo e rebuldeiro, dos que din as xentes arde nun candieiro, naceu polo Cristo no mes de setembro.